Era unha muller activa, bailaba horas, era unha vida chea. Esa muller non existe. A miña mente quere ser aquela, pero o meu corpo ten 15 ou 20 anos máis. Sínteste atrapado e frustrado cas expectativas que nunca se cumplen. Nadie se olvide de que el COVID no es un mero catarro y que haya muchas personas que nos ha cambiado la vida. É que hai moitas persoas que se senten atrapadas pola COVID. 5 anos despois da pandemia, moita xente segue sofrindo as consecuencias. Estamos falando de xente que padece COVID persistente. Moito ollo porque estamos falando de moita xente. Máis de 2 millóns de persoas en España sofren ese COVID persistente. E mirade cales son algúns destos síntomas que padecen. Por exemplo, fatiga extrema, síntense cansadísimos, tamén teñen dificultade para respirar, dor nos músculos, nas articulacións. E moito ollo porque hai xente que nin siquiera recuperou dende que pasou a COVID o olfato e o gusto, pero tamén que quedou con ansiedade, con depresión e con moitos outros problemas. Son uns síntomas que, dende logo, ás veces imos ao médico e non saben recoñecer que é COVID persistente e espiño. É, dende logo, unha enfermidade que está xa a orde do día. É verdade que falamos dunha enfermidade moi recente. 5 aniños non son nada e o que piden moitos pacientes é que os profesionais lle fagan caso dende o primeiro momento aos síntomas que refiren, porque efectivamente é unha das demandas dunha das persoas que viamos antes de ver o que nos acabas de contar, Rocío, de Marucci. E Marucci describe perfectamente, de verdade, o que é a COVID persistente. Fala de que se sinte unha persoa como se tivese 20 anos máis dos que ten, cansazo, fatiga e incluso refire Marucci, atención, algún tipo de laguna mental. Hoxe falamos con ela e tamén falamos con Auri. Ela é pediatra, non leva ningún ano de baixa. E di Auri que a persoa que era non queda absolutamente nada. Mira de play. Contaxeime da COVID en xaneiro do 21. Non foi fácil de pasar, pero funme recuperando. Despois vacineime e, por algunha razón, o meu sistema inmune descalabrouse de algún xeito. E caín en unha serie de síntomas: a fatiga crónica, a disnea, de memoria, de concentración. Yo contraje el COVID, poco después notaba un cansancio extremo, me costaba respirar, yo seguí igual, seguí trabajando, soy pediatra de atención primaria y hasta que en una de las guardias me puse con mucho dolor torácico y el diagnóstico final fue un síndrome post-COVID. Cada pequena actividade require un momento de recuperación que non sei canto vou necesitar. Eu era de profesión visitadora médica, era unha muller activa, bailaba horas, era unha vida chea. Esa muller non existe. A miña mente quere ser aquela, pero o meu corpo ten 15 ou 20 anos máis. Sínteste atrapado e frustrado cas expectativas que nunca se cumplen. Yo ahora mismo siempre digo que mi vida es como una pesadilla de la que intento despertar cada día y no lo consigo. Si voy a salir un día, tengo que estar acostada casi hasta la hora a la que voy a salir, para poder estar pues, en compañía de mi familia o de unos amigos un par de horas y no más, porque enseguida tengo que volver a mi casa. Gestionar isto non é fácil. A miña esperanza é, sinceramente, non empeorar aceleradamente. Quiero pensar que mis compañeros médicos van a hacer todo lo posible por encontrar algo que nos pueda, si no devolver nuestra vida anterior, por lo menos permitirnos tener una vida medianamente normal. Quiero dar las gracias a mis compañeros médicos por haber creído que realmente estoy mal, a mi familia, porque en estos momentos son mi bastón para poder continuar, y no me quiero olvidar de mis pacientes. Nadie se olvide, el COVID no es un mero catarro y que haya muchas personas que nos ha cambiado la vida. Gracias.